Ola, bo día a todos e a todas. Falo hoxe con vos porque é 1º de maio. O 1º de maio é unha das conmemoracións importantes ao longo do ano, é o Día dos Traballadores e as Traballadoras, e quero falar con vos do 1º de maio e do coronavirus, da crise do Covid-19, do confinamento, da crise sanitaria, pero tamén da crise económica que xa comezou e que se quedará con nós unha vez que a crise sanitaria se acabe. Se hoxe penso en vos, ademais de polo feito de que o propio currículum nos di que nas aulas temos que tratar a educación en valores, que temos que tratar os dereitos e liberdades, se hoxe penso en vos tamén é por como moitas e moitos de vos, no momento en que partimos cada un para as súas casas, todos para o confinamento, me comentabades pois os medos que tiñades con respecto ao que sería o futuro laboral e os traballos dos vosos pais, en algúns casos, pois os que sodes fillos de autónomos e autónomas, pois os vosos medos, as vosas dúbidas sobre que pasaría cos traballos das vosas familias con unha crise como esta, con un confinamento como este, neste tipo de situación. Si as economías familiares, si eses pequenos negocios serían capaces de seguir adiante despois da crise. Entón xa digo, por iso quero falar con vos destes temas o Día dos Traballadores e das Traballadoras. Sería mellor facelo cun debate, como costumamos facer este tipo de cousas nas aulas, pero hoxe non vai ser posible. Iso sí, quero que teñades moi claro desde o principio que tedes abertos os nosos canais, os nosos chats, para que poidamos intercambiar información como sempre facemos. Entón, e partindo da base de que o 1º de maio deste ano é moi importante porque non só temos unha crise sanitaria, senón tamén unha crise económica que xa comezou, quero deixarvos unha pequena notiña relacionada coa historia. Por que o 1º de maio se celebra o 1º de maio? Pois porque é a conmemoración dunha serie de folgas moi importantes que no ano 1886 houbo en Chicago, nos Estados Unidos, onde os traballadores e as traballadoras demandaban, fixádevos, o seu direito a traballar só 8 horas laborais. Estaban traballando 17. Sí, 17 horas cada día. Credes que traballando 17 horas cada día é posible ter unha vida digna? Seguro que non. Entón, que se reivindica no Día dos Traballadores e as Traballadoras? Pois reivindícanse todos eses dereitos conquistados pola clase obreira ao longo da historia e reivindícase ou exíxense, mellor dito, melloras laborais, como as que temos que exixir neste momento os traballadores e as traballadoras relacionadas coa crise económica do Covid-19. Todo isto tamén está moi relacionado coa literatura. Sabedes que nas nosas clases sempre decimos que a literatura, ler, formarse, nos axuda a ser mellores persoas e a non repetir erros do pasado. Decimos sempre, así como un pouco de graza, que ler literatura, aprender literatura, é como facer espaguetis. Un mecanismo que temos que adquirir, un saber facer a historia. Entón, por exemplo, cando falamos nas aulas, vos sempre decides que vedes imposible que neste momento se repita a historia e teñamos unha terceira guerra mundial na que haxa campos de exterminio, campos de concentración, como dos nazis na Segunda Guerra Mundial. Pero despois, a veces, parámonos a pensar e vemos os campos de concentración dos inmigrantes no sur de Italia, ou vemos como os emigrantes que desde a África subsahariana tentan chegar a Europa Occidental morren os milleiros cada ano no Mediterráneo. Aí quedámonos pensando e decimos, no noso país, os galegos e galegas, somos fillos e netos de emigrantes, e por desgraza tamén hai novos que emigran agora. Que pasaría se os nosos avós, se os nosos pais tivesen sido tratados igual na América do Sur, na Franza, na Alemanha, en Suíza? E o que queremos para nós, o que queremos para os nosos, todos eses dereitos, teñen que ser para os demais. Por qué?
E non só os laborais, todos os dereitos. Por qué? Porque nas nosas aulas, como ben sabedes, tamén temos que falar dos dereitos humanos, da Declaración Universal dos Dereitos Humanos. E quero que non esquezades nunca que a Declaración Universal dos Dereitos Humanos di que todos os homes e mulleres somos libres e iguais, nacemos libres e iguais, e debemos conservarnos así. Que debemos comportarnos fraternalmente. Que significa fraternalmente? Que debemos comportarnos como irmáns e irmás, que debemos coidar uns dos outros, garantirnos os dereitos os uns aos outros, e que somos iguais, con independencia da nosa nación, do noso sexo ou da nosa lingua, e que todos e todas temos dereito a un bon nivel de vida. Non só a vida, non só temos dereito a vida, temos dereito a un bo nivel de vida, cunha vivenda digna e cun traballo que teña todos os dereitos. Dereitos relacionados coas horas de traballo, cos salarios ou coa cotización. É dicir, con iso que nos producimos e que no noso nome as empresas teñen que pagar a administración pública para que haxa servicios públicos. Relacionado con estes servicios públicos, ademais dos dereitos que temos como persoas, dos dereitos humanos, como traballadores e traballadoras, os vosos pais, os vosos avós, construíron e gañaron moitos dereitos que neste momento vos disfrutades. O voso direito a unha educación pública, o voso direito a unha sanidade pública. E como sociedade, como traballadores e traballadoras, neste momento é a nosa responsabilidade reivindicar e loitar que sigamos tendo, ao saír da crise sanitaria, durante a crise económica e despois, estes servizos públicos, unha sanidade pública e unha educación pública. Isto é moi importante, porque non debemos deixar que nos volvan vender que é posible construir un estado do benestar reducindo os impostos ou facendo que as empresas non paguen as mesmas porcentaxes dos seus ingresos que pagamos as persoas convencionais. Por isto vos falo moitas veces da historia. E a historia neste caso, como cando falábamos dos nazis e os campos de concentración actuais dos refuxiados, a historia neste caso é que non podemos volver a repetir a saída da crise do 2008. A saída da crise do 2020 non pode ser igual. Non podemos deixar atrás as persoas. Non podemos permitir que aqueles que nos gobernan se dediquen a dar beneficios aos bancos, dar beneficios ás grandes corporacións e aplicar recortes no social, aplicar recortes que nos afectan ás persoas. Porque sí, os políticos gobernan, pero somos os cidadáns os que os eleximos. E desde ese punto de vista, é a nosa obrigación ver o pasado, ver como funcionaron as cousas no pasado, aprender delas e facer que no futuro funcionen de outra maneira. Desta crise temos que saír todos e todas xuntas. Temos que saír, e o que reivindicamos no 1º de maio, todos cos millores dereitos laborais, con todos os dereitos laborais. E non debemos, como digo, permitir os recortes do pasado, porque se desde o mundo da política no pasado non se tivese recortado en educación, hoxe vos teríades máis profes a vosa disposición, seríades menos alumnos por aula e nesta situación de confinamento estaríades mellor atendidos a nivel educativo. Teríamos máis medios digitais, mellores plataformas digitais para traballar. Se non se tivese recortado en sanidade no seu momento, hoxe en día habería máis hospitais, máis médicos, máis enfermeiras, máis ATS, máis celadores, máis condutores de ambulancia. E seguramente moitas das mortes que polo coronavirus están producindo non se terían producido se no pasado non tivese habido recortes en sanidade. Entón, por iso digo, os traballadores e as traballadoras debemos exixir cada día, pero simbolizámoslo no 1º de maio, os nosos dereitos laborais, pero tamén o noso dereito a disfrutar de servizos públicos. Servizos públicos
totalmente importantes. Está moi ben que cada día saiamos ás xanelas, saiamos aos balcóns a aplaudir ao persoal sanitario. Pero tamén creo que é moi importante que todos e todas lle demos valor a traballos fundamentais no noso día a día, non só no coronavirus, fundamentais no noso día a día, como son os das caixeiras dos supermercados, dos transportistas e das transportistas, dos limpadores e limpadoras. Traballos estes que aínda son traballos feminizados, é dicir, que moitas veces, inxustamente, asociamos ás mulleres por este sistema que continúa a impor un teito de cristal que non ofrece as mesmas posibilidades de realización persoal a homes e mulleres, acorde co que debería ser coa Declaración Universal dos Dereitos Humanos. E son traballos que, en moitos casos, se encontran mal pagados, que, en moitos casos, obrigan as persoas a acudir ao seu posto de traballo durante máis horas das que están establecidas no seu contrato laboral. Son traballos que non sempre teñen asociados todos os dereitos por lei que deberían ter. E son heróis, e son heroínas. Non son só heróis e heroínas os médicos, as doutoras, os ATS, os celadores, o persoal sanitario en xeral. Son heróis e heroínas as persoas que fan que podamos ir a un supermercado e comprar alimentos. Son heróis e heroínas as persoas que fan que un hospital este limpo e sexa un lugar onde teñamos menos risco de contagio. Son heróis e heroínas as persoas que traballan no transporte e que fan que cheguen a nós as medicinas relacionadas non só co coronavirus, senón con calquer outro tipo de enfermidade, os alimentos, todo tipo de produtos de primeira necesidade, os gandeiros e as gandeiras, os agricultores e agricultoras que fan que podamos continuar a consumir leite, vexetais, é dicir, todas estas persoas que cada día se cruzan con 10, 20, 100, 200 persoas, 300, 400 en algúns casos, expoñendo a súa saúde para que nós podamos estar máis protegidos neste confinamento. E relacionado con todo isto, e xa para acabar, quero pedirvos disculpas polo feito de que ás veces os profes e as profes, coa mellor intención do mundo, incidimos moitísimo na necesidade da vosa formación e incluso da vosa formación superior, esquecendo que desta maneira o mellor podedes percibir que o éxito social, o éxito na vida está aparellado a ter máis estudos, a chegar á universidade, a facer un máster, a ter un doutoramento. Gustaríame poder reflexionar con vos, como temos feito algunhas veces nas aulas, de que o éxito non é só o éxito académico, que non sea mellor ou peor por sacar un 10, ou un 7, ou un 6, ou un 5 nun exame, ou un 4, ou un 3. Que non sea mellor ou peor por ter unha profesión ou outra. Que todas as profesións son dignas e necesarias. Que sexades o que sexades o día de mañá, o importante é que sexades felices e vos encontredes realizados e realizadas. Que a vosa vida será exactamente igual de útil para a sociedade se polas mañás vos levantades e ides a atender pacientes a un hospital, ou se polas mañás vos levantades e estades diante dunha caixa de supermercado facendo que 500 persoas poidan levar os seus alimentos á casa, ou se conducides un camión e facedes que alimentos, medicinas e outros produtos de primeira necesidade cheguen ás persoas que temos demanda deles e necesidade deles para facer unha vida normal. No 1 de maio, ata aquí, transmitirvos isto, que todos e cada un dos traballos son dignos, que o voso éxito persoal está relacionado non só co académico, sino coa vosa felicidade e con que o día de mañá poidades desenvolver un traballo normal, digno, sexa este dun ámbito ou doutro, dunha maneira honesta, en colaboración cos vosos compañeiros, unha maneira que axuda as persoas. E xa digo, ata aquí, lembrar que neste 1 de maio temos que ter moi claro
que a saída da crise do Covid-19, non só sanitaria, senón económica, non pode deixar a ninguén atrás. Espero que todas e todos esteades ben nas casas. Xa digo, se queredes comentar algo, tedes os chats abertos. Como sempre, a vosa liberdade de pensamento e espero que incluso podedes comentarme cuestións que contradigan algunhas das cousiñas que eu vos digo ou que expresedes as vosas dúbidas. E nada, que teño moitas ganas de vervos e que un abrazo moi grande para todas e para todos.